Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. María González Méndez é unha grande poeta coa que teño tido e teño a honra de compartir espazo en dous templos da cultura como son o Círculo Poético Ourensán e o Grupo Cultural Nós, a xente do redor. Para min, María, en ambos escenarios ten sido e é unha das responsables do meu amor pola poesía. María regálanos, no número 17 da nosa revista, un delicioso poema titulado Ao lombo do páxaro de lume, que coa súa característica sensibilidade adícalle ao seu pai e que eu tentarei poñer voz. Ao lombo do páxaro de lume. Un pastel na mesa, unha cadeira baleira, recordos do olor á terra mollada, miradas cómplices, sorrisos pícaros, caricias amorosas, soños compartidos. Un murmurio atravesa as nubes e traeme a sintonía das súas palabras. O arco da vella reflicte os seus ollos que sorrín docemente. No aire que percorre a miña cara sinto as caricias das túas mans. A chuvia lava as miñas vaguas pola túa ausencia, pero o meu corazón sorrí porque sempre estás nel. Ao lombo de páxaro de lume mándoche o meu bico, e no cántico dos anxos un quérote, papá. Un pastel na mesa, unha cadeira chea de recordos. Gracias, María.